Celia. Celia Nogueira Meidavila. Sí, son eu. Acordaste de min? Creo que non. Son Gonzalo. Coñecémonos. Gonzalo Reira Martín. Fomos compañeros do instituto durante 2 anos. Eu, bueno, logo mudei a Vigo coa miña familia. Xa, creo que xa lembro, sí. Non sei. Pensei que nunca volvería a verte. Busquete en Facebook e en Twitter, pero nada. É que non son moito de redes sociais. Xa me din conta. Sí. Por que me buscabas? Pois para darche as grazas. As grazas. 3 de marzo de 1997. Esa data non te di nada. Pois non. Pois ese día cambiases má vida. Como dis? Clase de literatura. O noso profesor, don Marcelino. Marcáranos como deberes facer un pequeno ensaio sobre amor. Dun folio como moito. Tratábase de obrigarnos a escribir, pois, que sentido tiña para nós o amor na nosa vida cotiá. E a min, tocoume ler a miña redacción en voz alta. Xa. Ninche soa, non? Non moito, non. Bueno, lín a miña redacción en voz alta, que me quedara un pouco intenseña demais. Escribí unha parvada. Vaya, bueno, as gargalladas oíronse en todas as aulas do corredor. Púseme moi encarnado. Bueno, o caso é que o rematar a clase, ti, Celia Nogueira Meidavila, achegaches a min e dixéchesme, literalmente, non facas caso das risas. Tes talento. Non deberías parar nunca de escribir. De verdade? Parecerache unha bobada, pero daquela gustabas un montón, e bueno, esas palabras quedaronme grabadas. E fíxenche caso. Non parei de escribir desde entón. Foi unha sorte coñecerte, porque a que non sabes que adiviña? Que? Mañá presento aquí a miña segunda novela. Son escritor. Grazas a ti. Queres ver a presentación? Para min sería unha honra. É que non sei se poderei. Por? Estás casada. Con fillos. Bueno, perdoa, igual son... Non. Senón, non estou casada nin teño fillos. Digamos que non tiven moita sorte no amor. Eu tampouco. Pero bueno, o desamor axúdame a escribir. Dixeches que eu che gustaba. Como non me ias gustar? Intentarei vir mañá. A 7. É na sala de ámbito cultural, está nesta mesma planta. Ok. Sabes de que vai a novela? Non, como vou saber? Xa. Pois vai da xente que che cambia a vida. E nunca chega a decatarse do efecto que causou en ti. Alégrome de verte. Eu tamén. Se ve bueno.